A campaña comercial de Reis na Pobra do Caramiñal xa ten gañador. O Concello e Congalsa fixeron entrega esta mañá da viaxe familiar Eurodisney, premio principal da campaña comercial de Reis. A Concellería de Promoción Económica, xunto a Congalsa, fixeron entrega esta mañá da viaxe familiar a Eurodisney tras resolverse o sorteo realizado pola campaña comercial de Reis. Iván Fidalgo Bo foi o gañador desta iniciativa que tiña como bandeira dinamizar o comercio local. Foi unha campaña moi exitosa, hai que ter en conta que tuvo a duración dunha semana, donde participaron máis de 40 establecementos e donde se repartiron alrededor de 4.500 pasaportes. Co cal, que significa eso? Bueno, pois eso por unha banda significa que a veciñanza sigue confiando no comercio de proximidade, nas tendas tradicionais, e tamén significa pois que o premio, o que era a campaña, pois era todo un atractivo para nosos veciños. A concelleira de dita área, Amparo Cerecedo, destacou o gran éxito da campaña tras a participación de máis de 40 establecementos comerciais en a que se repartiron uns 4.500 pasaportes. Para Congalsa, apoiar o tecido empresarial local e a sociedade é unha das cuestións fundamentais dentro da súa responsabilidade social corporativa e continuaremos apoiando este tipo de iniciativas e, bueno, igualmente felicitar tanto a Iván como a Jéssica por o seu premio. Esperamos que sea unha experiencia inolvidable. Dende Congalsa afirman que o apoio ao tecido empresarial e local é un dos aspectos fundamentais para a compañía, recalcando tamén a xa tradición de colaborar co Concello neste tipo de iniciativas. Unha campaña que volveu demostrar a boa resposta da cidadanía e a importancia da colaboración entre o Concello e o tecido empresarial.